Os veciños de Vilaxoán están a dar novo pulo a unha bella reclamación. Reivindican a instalación dun paso de peóns e dun semáforo na intersección entre a rúa San Cibrán e a avenida de Cambados. Actuación que melloraría a seguridade viaria da zona. Que é unha zona de moito tránsito, que temos o supermercado arriba, a plaza abaixo, xente que cruza po instituto, veciños da zona de San Cibrán, Casal, que tamén usan ese vial para cruzar. E non hai nin un paso de peóns, nin hai un semáforo. Isto para os peóns, pero tamén fan reclamacións que beneficiarían os condutores e que aseguran que a regulación actual da estrada non atende ás necesidades reais da veciñanza. Depois temos inconveniente, que a salida natural nosa do pobo é pola Bouza de arriba, non, Bouza de abaixo. No cruce ese, se queres ir para Vila García, como non vayas á rotonda do Rial a dar a volta, non podes, porque é línea continua. Ao contrario, os de San Cibrán, se queren vir hacia a farmacia, tampouco tendrían que ir á rotonda onde está a Lago Eroski. Tens que andar prácticamente casi 2 kilómetros para poder cruzar unha línea continua. Xa no 2016 presentaron sinaturas no Concello para reclamar esta actuación. Agora retomaron as movilizacións e continuarán para conseguir que se atenda esta demanda. O Concello brindouse a botar un cabo e a parte do Concello xa leva anos intentando facer eso. O problema é que este vial, según comentan, é da Xunta. O que queremos nós é que entre as diferentes administracións collan algo en común ou un consenso, aunque sea polos veciños, olvidándose das coles dun e do outro lado, quen goberne diferentes administracións, e que por ben dos veciños que intenten facernos algo aí. Dende o Concello explican que a estrada é titularidade da Xunta de Galicia e que lles trasladaran a petición dos veciños de Vilaxoán. Esta mañá a deputada electa do Partido Popular, Elena Suárez, desprazouse ata a zona cun técnico autonómico, a voceira municipal Ana Granja e 2 representantes da plataforma veciñal para avaliar sobre o terreo a posibilidade de instalar o paso de peóns e o semáforo nesa zona. Os resultados trasladaranse á Xunta.